19 de xaneiro, Jennifer Hernández Salas, Santa Cruz de Tenerife, 46 anos. 16 de xaneiro, Laura Elizabeth Santa Cruz, Mercado, Abril, 27 anos. 29 de xaneiro, Celia, de Toledo, 90 anos. 4 de febreiro, María del Pilar Cabrerizo López, Granada, 57 anos. 7 de febreiro, María Adela Fortes Molina, Málaga, 44 anos. 12 de febreiro, Paz Fernández Borrego, Asturias, 43 anos. 24 de marzo, Dolores Vargas Silva, Toledo, 41 anos. 30 de marzo, María del Carmen Ortega Segura, Almería, 48 anos. 9 de abril, Patricia Zurita Pérez, Girona, 40 anos. 11 de abril, Doris, Venezuela, Murcia, 39 anos. 15 de abril, María José Victoria Castells, 43 años. 15 de abril, Cristina Victoria Castells, 29 años. 19 de abril, Silvia Plaza Martín, Burgos, 34 años. 10 de mayo, Margarita Contreras, Granada, 21 años. 4 de xullo, Andrea Almería, 9 anos. 5 de xullo, Laira, Barcelona, 13 anos. 7 de xullo, Josefa Martínez Utrilla, Granada, 43 anos. 18 de xullo, Francisco de Jesús Calles, Barcelona, 40 anos. 18 de xullo, María Magdalena Moreira Alonso, Pontevedra, 47 anos. 25 de xullo, Raquel Díez Pérez, Zaragoza, 37 anos. 5 de xullo, Marta Arzamedia, Madrid, 47 anos. 7 de xullo, Cristiana González, Huelva, 24 anos. 9 de xullo, Ali Gil, 49 anos. 4 de xullo, 16 de xullo, Paula Teresa Martín, Tenerife, 40 anos. 16 de xullo, Miranda Rodríguez Martín, Tenerife, 2 anos. 16 de xullo, Miranda Martín, Tenerife, 5 anos. 18 de xullo, María Judith Martín Salves, A Coruña, 54 anos. 6 de agosto, María Paz Martín, Barcelona, 78 anos. 14 de agosto, Leire González Justo, Granada, 21 anos. 23 de agosto, Estela Izaguirre, Barcelona, 35 anos. 27 de agosto, Ivanka Petrova, Alicante, 60 anos. 27 de agosto, Natalia Baluc, Navarra, 38 anos. 6 de setembro, María Dolores Mínguez Herrero, Zaragoza, 68 anos. 8 de outubro, Eva Bou, Castellón, 25 anos. Jessica Menéndez, 29 anos, en Asturias. 9 de setembro, Joester López, Madrid, 22 anos. 15 de setembro, muller de 71 anos, en Barcelona. 21 de setembro, Sara María de los Ángeles, Estela Jiménez Ubeda, 41 anos. 25 de setembro, Nuria Alonso Mesa, Granada, 39 anos. 25 de setembro, Martina Carrascoa, Castellón, 3 anos. Nerea Carracosa, Castellón, 6 anos. 22 de setembro, Macebón, Bilbao, 25 anos. 7 de setembro, María
Manuela Castillo para 4 años. 6 de octubre, Ana María Jiménez, Girona, 48 años. 11 de octubre, Aicha B, Almería, 30 anos. 23 de octubre, Fátima, Sevilla, 36 anos. 23 de octubre, Yolanda Gómez, Navarra, 50 anos. Cantante e tiña 33 anos. 16 de novembro, Sacramento Roca Martínez, Palma de Mallorca, 36 anos.